O Partido Popular de Chantada instou ao goberno local a que informe de xeito inmediato da débeda do concello e que amose todas aquelas facturas que están sen recoñecer, que cifran en máis de 270.000 euros. Os populares critican a negativa de parte do goberno de revelar esta información, pedida dende hai tempo. Desde que empezamos a legislatura e xa anteriormente, creemos que para poder sacar este concello da parálisis na que está, pois que necesitamos, antes de nada, saber as condicións económicas nas que nos encontramos. É dicir, se, por exemplo, nunha casa non sabemos o que debemos e o que temos no banco, pois mal podemos tomar decisións económicas. Despois, parece que desde o goberno nadie está informado nin da cantidade de débeda que hai, nin por lo menos non la queren transmitir a nós. Nós xa pedimos de moitas maneiras, xa non sabemos pedilo de máis formas. Pedímoslo mediante unha auditoría, pedímoslo mediante informes á intervención, pedímoslo de todas as maneiras posibles. Logo de que o pasado venres o Consello de Ministros aprobase remitir ao Congreso un proxecto de lei orgánica e un decreto-lei para pôr en marcha o mecanismo de financiación a entidades locais para que poidan pagar aos seus acreedores, os populares de Chantada din que é necesario coñecer a débeda real do Concello. Cunha acertadísima lei, desde o meu punto de vista, desde o punto de vista económico, que saca o Goberno Central, é unha lei para pagar a xente que se debe cartos desde o Concello. Entón, nós o primeiro que queremos facer é reconocer toda a deuda que haxa sin reconocer, para que as persoas que non estean representadas nesa deuda e que sí teñan unha deuda real, que poden ter un plazo de reclamación amplio para poder reclamar os cartos que eles lles estamos debendo, desde o Concello de Chantada. E digo, lles estamos debendo porque lles están debendo non só o alcalde, senón todos os concellales, todos os grupos políticos e todos os ciudadanos de Chantada. En definitiva, estamos debendo cartos á xente que nos estuvo facendo as obras. Para solucionar as débedas do Concello chantadino hai que traballar máis e afrontar os problemas, afirman os populares. É que fai falta moito máis traballo, fai falta moita máis dedicación e fai falta, diría, coller o toro polos cornos. Aquí temos un problema grave, un problema que se vai seguir agravando, e temos que, entre todos, chantadinos da pé, chantadinos da cabalo e xente que estamos no goberno, entre todos os chantadinos debemos ser conscientes do problema ao que nos enfrentamos e que nos enfrentaremos nos próximos anos. Hai que pedir traballo, hai que pedir seriedade e hai que pedir que, entre todos, xuntos, podemos sacar o pueblo para diante, podemos sacar da situación económica.